Levo uns 3 kilómetros da ruta por aquí por Salcedo, bueno, Salcedo, por la parte de aquí da torre, e agora vou cara a Fonte dos Espellos, ali no Pazo de Lourizán. Aquí xa imos collendo altura, hai un mogollón de flores de eucalipto aí atrás tiradas. Bueno, continuamos explorando esta ruta. Ve por aquí arriba, aí está a autopista e agora vaise por este camiño así bastante ben xeitoso. Hai un montonazo de centos, carballos, primaveral total. Por aí abaixo vai a autovía, a autopista. Veña. Vindo por aí cheguei á Igrexa Vella San Andrés de Lourizán. Mira que cruz máis interesante. Ten aquí, oi, que máis se ve? Como on? Aí. E outra detrás, e despois o campanario, este é a parte de atrás. É preciosa, a ver se é posible entrar. Oi, que cuca. Eses mini contrafuertes, oi, pero este granito é... Este granito é novo. A ver. Me parece a mí que isto foi todo cambiado. A ver se isto... Non é posible. Non é posible. Quería ver o ano, porque este é moi modernita, moi modernita. Non. Este é a Metasequoia. Este é unha cascada artificial que baixa por aquí, por a chula. E agora vou a ir por aquí. E vou a pasar da Fonte dos Espellos, que está por aí, total está máis que vista. Mira, aquí é unha gozada, pasar todo o día. Que bonito. Aí está o Pazo, que é unha preciosidade tamén. E vamos a ir por aquí. Oi! Vaya vistas da illa de Tambo aí desde aquí. Incluso se ve o cruceiro aquí. O faro. Que cruceiro é o faro da illa de Tambo. Que pasada. Que pasada, pero a vista é preciosa, pero non podo sair a menos que salte o muro. Así que vou a pasar de continuar a ruta que tiña planificada hasta o mirador da Armada e todo isto, e vou a seguir paseando por aquí, por Lourizán. É unha pasada, é para tirarse o día inteiro aquí. Ás veces os cartéis das árbores están xa perderon a cor das letras, pero é unha pasada igualmente. Que bonita está. Por favor, é que está preciosa. Está o sol estrado de Camelia Rojas. Que pasada. Pero que pasada. Amazing. Verdadeiramente precioso.
Qué pasada. Este son todos os fellos, claro. Ai, está onde ven. Este é o invernadoiro de Cerro de Lourizán. Están a nacer os nenúfares. Están a florecer. Que pasada. Oi, hai carpas. Oh my god. Que preciosidade. En que estivera aquí? Qué bestia. Qué grande.